Moi boa noite, son as 9:45 minutos e 10 segundos da noite. Que tal, como estades? Como estades aí nas casas? Eu moi ben, levanteime pola mañá, puxeme a almorzar e había arriba na pantalla de Televisión de Galicia un reloxo que poñía, faltan 12 horas. E aquí estamos, no Land Rover, no novo Land Rover, diario, 16 anos despois de estrear. En 16 anos pasaron por aquí, de todo, invitados, xente, amigos, colaboradores, de todo. Moitas emocións, moita sorte. E agora, claro, vostedes que están na casa, agora mesmo preguntaránse, claro, e que van facer? Que van cambiar? Como vai ser de distinto este Land Rover que agora pasa a ser diario de luns a xoves unha hora? Diño moitas voltas a isto, esta noite na cama, porque máis ou menos teño claro, pero faltábame algo. E vamos a facer, ou intentar facer, vamos por aquí, compañero, intentar facer da seguinte maneira. Vamos a intentar que o programa estea mellor, dar a nosa mellor versión, pero sobre todo vamos a intentar dúas cousas. Unha, ser felices, para que vos podades ser un poquinho máis felices con nós, e outra, que pasen cousas que non están previstas a maior cantidad delas posibles. E se son bonitas, mellor aínda, como que vai pasar nos seguintes 30 segundos, que vou facer algo que só lo sabe eu e o realizador deste programa, que é chamar a Eva Iglesias, que está por aí. Podes vir por aquí, Eva? Cousas que non están preparadas. Ela estaba preparada para outra cousa. Chamar a Eva Iglesias e dicirlle gracias. No. Moitas gracias. Vai Gracias, tiñechas que dar eu a ti. No, olvídate, xa está. No, por confiar en min, así que non hai nada máis que decir. Vamos a intentar que isto, o que arranca hoxe, dixo nada, que sean máis felices. Correcto. Nós a veces tamén sufrimos aquí, pero a nosa misión é facelos a ustedes máis felices, que se rían, que o pasen mellor. E prométolle que todos que estamos aquí, nós somos unha representación, vámoslo intentar, e nós tamén ser máis felices. Gracias, Eva. Un aplauso para Eva Iglesias. Volvo ao sitio. Vale. Isto é o que vamos a intentar. Vamos a intentar rirnos, facer a comedia, pero que paso que seña, xa está. Está previsto unha cousa, pois pasa outra, non pasa nada. O que está ben previsto e moi preparado é este inicio de nova temporada. Por qué? Porque por aquí pasaron moitos invitados, moitos colaboradores, moita xente. Pero eu son consciente de que nós estamos hoxe aquí, 16 anos despois, iniciando unha nova etapa cunha ilusión enorme. Por qué? Porque temos un público dunha xenerosidade, e isto non é pelota, dunha xenerosidade e dunha fidelidade con nós increíble. Porque en todos estes anos, e isto é para vós, en todos estes anos, nunca nos deixastes de querer. Antes de querer, cando te necesitaba, canto máis falta me hacía, non me deches a espalda. Non me deixaches de querer, cando máis te agardaba, cando máis te quería, non se che foron as ganas.
cabrón, pero me estoy notando el corazón. Estás apretando mucho, mami, déjalo. Si quieres te doy la razón. Yo lo único que quiero es largarme de aquí. Me da igual dónde puedes elegir. Algún día dentro de poco me voy a arrepentir de haberte confesado lo que me hace sufrir. Para tu fiesta, te has pasado 3 días con la misma ropa puesta. Yo por ti, perdiendo apuestas. Dime quién piensas cuando te acuestas, porque yo pienso en ti. Son ilusiones. Pienso en ti. Son ilusiones. Porque yo pienso en ti. Son ilusiones. Pienso en ti. Dale. No me dejaste de querer cuando te necesitaba. Cuando me falta más día, no me dejes a pala. No me dejaste de querer como te esperaba. Cuando más te quería, se te fueron la gana. Boa noite, benvidos ao Land Rover. Ole. Gracias. Buah. Buah. Que bonito, moitas gracias. Moitas gracias, Moisés, Rubén, Sandra e Tania. Que bonito, Non me deixaste de querer. E é así, non nos deixaste de querer durante todos estes anos que levamos aquí e é a nosa maneira de agradecervos. Sí, é verdad, non nos deixaste de querer nunca. Que tal quedou? Quedou como ensayamos? Que tal quedou? Rubén, que tal quedou? Onde non? Soñé que la nieve ardía, soñé que el hielo quemaba, soñé que tú me querías, mira así soñamos. Bueno, xa estamos. Uf. Xa estamos dentro, estaba nervioso, ahora estou menos, Estabas nervioso, Estaba nervioso, ahora xa estou máis tranquilo, Arranca, non sei, vamos a esperar facer o Land Rover de sempre, que cambie un pouco, pero que non se note moito. Co cal, vou facer a primeira cousa que fan todos os programas que van nesta franja, ou a maioría dos programas que fan que están nesta franja, fan isto que vou facer ahora mismo. Ou polo menos eu tiño visto noutras cadenas, que é conectar en directo co ciruxán Diego González Rivas. ¿Cómo está, doctor? Que tal, Diego? Pues muy bien, aquí estoy en Bogotá, Colombia. Estás en Colombia. Estoy en Colombia, sí. ¿Cuál Estoy es? aquí dando un masterclass, operando, ya sabes. Entendes? A miña vida É de viaxe. é Entendes? sempre diferente. Entendes un pouco que a broma, non? Que dixen eu.
vou facer o que fan todos os programas de España que van desta hora, que é conectar con Diego González Rivas. Bueno, máis ou menos. Non é moi preciso, pero se achega un pouco. Bueno, por sorte, nos descubrimos hai moitos anos, e bueno, andas por moitos sitios, por moitas televisións, pero sobre todo divulgando o teu traballo e o que eres capaz de facer. Entendo que aí tamén estás operando, non? Sí, estamos aquí en un centro de tratamiento do cancro. Bueno, pues estamos aquí con ciruxáns que veñen de todo Colombia enseñando a técnica uniportal. Cheguei onte desde Costa Rica e hoxe estamos con sesiones teóricas. Hai como 40 ciruxáns, máis ou menos, e mañán vamos a operar a 3 pacientes con cancro. Mira, e é cousa miña, ou eu parece... E o mércores pola mañá, moi temprano... Dime. Perdona, que hai un pouco de retraso na comunicación. Pareceume ler nunha entrevista que dixeras ti que levabas 10.000 pacientes operados. Bueno, claro, máis de 10.000, porque date conta que opero 1.000 o ano. Date conta que paso casi a mitad do ano en Xangai. En Xangai operamos un volumen, bueno, estratosférico. Entón, pois, opero 4 ou 5 pacientes por día. Durante 6 meses, pues te podes imaginar, calculando 1.100 pacientes de cancro ano, só facer. Cal é a túa ruta agora? Pois mira, mañán operamos aquí e o mércores pola mañán vou a voar a un sitio moi exótico que se chama Aruba. Vamos a facer ali unhas cirurxías, vamos a facer por primeira vez cirurxía uniportal ali en Aruba, que é un sitio pois paradisíaco. E vou estar un día, é a miña pena que só vou estar un día, porque os xoves pola mañán vou para Panamá, e vou operar en Panamá xoves e venres, e o venres pola noite directo a Xangai, que salgo o venres e chego o domingo. Vale, e Galicia? En Galicia, pois, mira, Galicia podo dicir que así invito a todo o mundo que vaya. Voltarei por Navidades, eu son como o turrón, sí. Volto por Navidades, por Nadal. Voltarei o día 22 vamos a facer unha gala benéfica da nosa fundación en Vigo, que está todo o mundo invitado e animo a todo o mundo que vai a haber actuación sorpresa de xente moi potente, non podemos dicir quenes, que son varios. Bueno, para ter unha gala benéfica ali en Vigo o día 22, todo o mundo pode entrar na página web da Fundación e inscribirse. Aí está. Por unha boa causa. Diego, moitas gracias. Tiña moitas ganas de que estuveras no primeiro programa desta nova etapa de Land Rover, porque eres un tío que merece moita pena, que fai cousas moi bonitas por moita xente, e me gustaba que estuveras ti nestes primeiros momentos. O sea que moitas gracias, Diego. Nada, eu te mando un forte abrazo, unha aperta enorme, Robert. Te desexo moitísima sorte nesta nova aventura que é facer un programa diario, pero penso que podes dar moita guerra, Así me gusta. Un aplauso para Diego González Rivas. ¿Qué pasó? ¿Qué estabas discutindo? Nada. É que estaba tamén, a verdad, facendo un pouco de tempo. Que hora é? Van ser as 10, son as 10 en punto. Tiño que non se me olvide que a semana pasada estrenábamos o grandísimo spot de Navidad de Gadis,